Había un home que tiña un fillo e quería bautizarlo, pero como era moi pobre, non atopaba que se presentase a ir de padriño. Tivo que botarse polo mundo na procura de alguén que aceptase. Foi así como deu cun cabaleiro de moi bo porte. "Homiño, que tes que tan triste vas?", preguntou o cabaleiro. "É que teño un fillo por bautizar, pero como son tan pobre non encontro padriño." "Vouche eu, si ti queres", repuxo aquel señor. "E quen é vostede?", preguntou o home. "Eu son Chodemo." "Ai, Jesús, meu Deus, arrenégote." Ao oír tal, o demo desapareceu e o home puxose de novo en camiño. Unha nata despois atopou outro cabaleiro de porte extraordinario. "Homiño, que tes que tan triste vas?", preguntou o cabaleiro. "É que teño un fillo por bautizar, pero como son tan pobre, non encontro padriño." "Vouche eu, se ti queres", propuxo aquel señor. "E quen é vostede?", preguntou o home. "Eu son o mesmo Deus." "Ai, señor, vostede tampouco me vale, que non é moi xusto." "Pois a un dallo todo, mentre que outros non lle dá máis que traballos a pesar", queixouse o home. E seguiu andando. Un pouco máis adiante, atopou a un home feo de ver. "Homiño, que tes que tan triste vas?", preguntou o cabaleiro. "É que teño un fillo por bautizar, pero como son tan pobre non encontro padriño." "Vouche eu, se ti queres", propuxo aquel señor. "E quen é vostede?", preguntou o home. "Eu son Chamorte." "Ai, vostede sí que me vale, que é justicieira. Tanto leva aos pobres como aos ricos, que todos somos fillos da morte." Fixeron, pois, o trato e a morte foi de padriño do neno. Cando o rapaz medrou, a morte chamouno. "Prometiste que serías moi rico", díxolle. "Prometeu, mais como vai ser? Facéndote médico, non necesitarás estudos. Cando saibas dun enfermo, visita. Se me ves da par da súa cabeceira, saberás que xa non ten remedio. En cambio, se me ves ao pé da cama, saberás que aínda non chegou a súa hora. E recétalle uns groniños de auga tépeda, uns lostregazos con ortigas ou calquera outra cousa. Xa verás cantos cartines ganas." O rapaz fixo canto o seu padriño lle dixera. Ao principio tivo que andar en busca de clientes, pero pronto foron os familiares dos enfermos os encargados de chamalo para coñecer o seu infalible diagnóstico. Chovíalle diñeiro a moreas, non sabían que gastar. Un día chamárono para asistir a un home rico, que non quería morrer a deixar os seus bens neste mundo. Ofreceronlle unha gran suma. Cando chegou, viu ao seu padriño na cabeceira e fixo un aceno de disgusto. Os da casa aumentaron a oferta. Prometeronlle unha verdadeira fortuna, se curaba o moribundo. Era unha cantidade que tentaba a calquera. O rapaz pensou un pouco. "Sacádeo da cama", ordenou de súbito, e deitádeo cos pés na cabeceira. O padriño puxo mala cara. Aquel home salvouse, mais o fillado morreu ali mesmo, de pé, pois a morte tiña que levar unha alma e levouno.